Pero llueve menos días que... Es un motivo de festa, de alegría, de sensación, de moita paixón e de moita... E o derbi que o fan os xogadores, sin dúbida. Pero o derbi facémolo nós. Ese é o noso derbi. E por eso, dende o Goberno de Galicia, eu quero agradecer as plantillas dos dous clubes, quero agradecer as directivas e os presidentes tanto interés por unir a Galicia dende o fútbol de élite, dende o fútbol da primeira división, dende o fútbol do Celta e do Deportivo. Nin as camisetas, nin os estadios, nin os millóns, non? O máis bonito de portas, páxinas históricas e preciosas. No minuto teremos en el tamaño de mis encaixada perfectamente con a nosa concepción do deporte, non? Que...